Máis de 500 taekwondistas participarán este sábado na Copa Deputación de Taekwondo en Cambados. Sí, como sabedes, vai ser o sábado pola mañán no Pombal, que, bueno, que lóxicamente para nós é un atractivo non solamente desde o punto de vista deportivo, sino, como decíamos, un pouco de activación económica do Concello. Canto máis actividade haxa, millor. E, bueno, é un torneo de interés considerable, xa que estamos falando da Copa de Diputación, que posteriormente levaría os seleccionados á Copa Xunta de Galicia e que vamos ter solo en participantes máis de 500 aquí, así que. A modalidade deste torneo centrarase sobre todo na técnica, máis enfocado aos nenos en idade escolar para que se fagan unha idea de como é un campeonato deste deporte. Segundo os organizadores, o que abarca tamén é a un grupo de adultos que nunca participou nun torneo das características, tal e como afirmou Noelia Gómez, monitora de taekwondo. Y lo que sí que abarca es un poquito la edad adulta de gente que nunca hizo ningún tipo de competición, que nunca participó en nada. Entonces también, pues, para esas personas que igual no están a un nivel tan alto, que puedan también participar, que puedan también ganar una medalla, que puedan, pues, hacer la convivencia de un campeonato. Y poco más, nada, que no, en esta primera fase no se dan medallas, por ejemplo, se le da un regalo, un detalle a todo el mundo, como un premio por participar, y luego sí que nos clasificamos a la fase regional y ahí ya sí que ya hay medallas, ya es como un campeonato normal y pasarían solo los 50 mejores de esta fase. Os organizadores desta proba do Club Vital Sport invitan aos cidadáns a que se acheguen este sábado polo Pombal en horario de mañá para gozar deste deporte en estado puro.